Son Raúl Caride, veciño da Pallota, da parroquia de Salamonte. Diseñaremos un plan para dinamizar e optimizar os locais públicos de cada parroquia, a través dun protocolo e unha ordenanza que regule o seu funcionamento. Na procura dunha maior transparencia e participación cidadá, contaremos cos locais sociais para celebrarmos sesións do Pleno Municipal. É hora de recuperar o Concello. Súmate a unha nova maioría da xente de palabra. Vota Xuntos por San Amaro.